Noticias Santa Tegra. Ola e benvidos outra vez á nova tempada do programa de noticias do Colexio C Plurilingüe Santa Tegra. No programa de hoxe falaremos de moitas noticias moi interesantes. E sen facervos esperar máis, imos cos titulares. O novo ferry eléctrico de Europa que se move con enerxía non contaminantes. En segundo lugar, temos o Concello de Vigo que vai intentar minimizar o ruído no Nadal. En terceiro lugar, en Taiwán se utiliza a pel do plátano para usarlo para crear telas que veremos na moda. En cuarto, o ELA, ao parecer, é unha enfermidade autoinmune. E por último, Israel deixa de bombardear Palestina nun débil proceso de paz. Europa avanza con novos medios de transporte con enerxías non contaminantes. Ferry eléctrico que trae pasaxeiros por un río. O primeiro ferry de Europa que se encontra en Lituania. Ten capacidade para 32 pasaxeiros. Nas cidades europeas os primeiros ferries, barcos cheos de pasaxeiros que funcionan totalmente con enerxías non contaminantes, confirmando que este servicio é o primeiro do seu tipo en Europa. O Concello de Vigo vai tentar minimizar o ruído do Nadal. O goberno local aprobou recentemente a licitación do servizo dun estudio de impacto acústico e medicións acústicas dos diferentes eventos do Nadal deste ano e do seguinte. Terá un custe de 28.843 euros e fará un mapa de ruídos, mediará e analizará o impacto acústico de atraccións, circo e actividades musicais durante as festas. O emprendedor Nelson Yang remóntanse á historia de Taiwán para converter a humilde planta da banana nun téxtil sostible inusual. Taiwán é agora o principal produtor mundial de semicondutores avanzados, pero este froito amarelo que aínda se cultiva amplamente na illa foi no seu día motivo de orgullo patriótico. A empresa de Yang chamada Farm to Material, con sede na zona rural central de Changhua, está a transformar a fibra de banana en téxtiles que espera que algún día abastezcan a marcas globais de zapatillas. En 2008, as marcas europeas de zapatillas deportivas dixéronnos que esperaban atopar unha maneira de producir alimentos e materiais en paralelo. É dicir, que os alimentos e os materiais proveñan da mesma terra, declara Yang. Algunhas fibras transfórmanse en fío que pode mesturarse con algodón para calcetíns e tamén en coiro vegano. A ELA parece ser unha enfermidade autoinmune. A causa exacta da ELA, esclerosis lateral amiotrófica, descoñécese desde hai tempo. Agora, os científicos do Instituto de Inmunoloxía da Jola e o Centro Médico Irving da Universidade de Columbia descubriron que a evidencia de que a ELA podería ser unha enfermidade autoinmune. O teu corpo ataca a organismos invasores. Os investigadores descubriron que as células TCD4 atacan erróneamente a certas proteínas que forman parte do sistema nervioso en persoas con ELA.
Israel deixe de bombardear a Palestina nun débil proceso de paz. O proceso de paz israelí-palestino refírese ás propostas e conversaciones intermitentes mantidas por varias partes. Coa intención de resolver o conflicto de Israel contra Palestina, fixéronse esforzos para atopar uns termos sobre os que poder acordar unha paz no conflicto israelí-palestino, aínda que é realmente débil. E isto todo por esta semana. Ata a próxima!